Bos días a todos. Estamos na presentación do Carballiño Deportivo. É unha continuidade das actividades que tuvemos o ano pasado. Vimos que saliron bastante ben no inverno. O que queremos é unha continuidade do tempo. Queremos ampliar despois as diferentes actividades, pero por ahora vamos a sacar por unha serie de cousas a partir das festas. Vai as actividades gratuitas que tiñamos antes, os berres ás 6 pilates, o sábado ás 12 da mañá yoga, que serán os dous no pabillón do Colegio Calvo Sotelo. Detrás do Calvo Sotelo hai un pabillón pequeno que está arranxado e ali queremos que sea ali porque sea máis céntrico. O ano pasado era no pabillón e queremos intentar que sea máis accesible a xente maior, a xente maior, que pode ir todo tipo de xente, pero máis accesible. E logo os domingos, como tiñamos todo o ano, andainas. O que queremos é un sistema que sea para todo o ano, que a xente poda facer deporte gratuito e actividade física todo o ano dentro do Concello de Carballiño. Ademais, volvemos o de Carballiño da Auga no balneario de Partovia. Esta actividade tamén sería o luns ás 4 e o mércores ás 8 da tarde. Por un lado, pilates na auga e o yoga na auga. Sabemos que hasta ahora, por lo menos no verán deportivo, hubo unha afluencia bastante grande nas actividades, de 40 persoas ou así. Esperemos que continuemos con esa afluencia, que a xente que se anime, os que non coñecen ese tipo de actividades, que o vayan a conocer, que seguro que lles vai encantar. E ao ser gratuito, claro, moito millor, porque a xente maior, sobre todo, costalle moito ir a un gimnasio, é unha forma de que a xente se anime a empezar a facer algún deporte. Queremos ampliar estas actividades, empezar a ir ás diferentes parroquias, facer algunha actividade dentro das parroquias, pero isto será o seguinte paso. Ahora mismo vamos a seguir cas actividades que temos do ano pasado.